empezó Agüetas Galicia, que é unha empresa base tecnolóxica que foi fundada en 2004, especializándose en tecnologías inalámbricas. Vale. Vou tentar ir resumir o máximo. Sempre aposta por imaxe de estes comezos. Tendo como eixo principal, o que é a SAV, intentando empregar o que son as novas tecnologías para mellorar os equipos sanitarios, estender estes cara ao fogar, o fogar digital, vale? E ao mesmo tempo, co coñecemento das comunicacións inalámbricas, temos experiencia no emprego de redes sensoriais inalámbricas, de utilización, en medio rural, en tema de agricultura. Ben, en resumidas contas, podemos dicir que podemos aplicar novas tecnologías a outros sectores, digamos, tradicionais. Bueno, as leñas de investigación que agora podemos llevar a cabo, tendo ese eixo central que era os servizos de telemedicina, estamos empregando, bueno, comunicacións inalámbricas con dispositivos médicos para que a xente poida realizar as probas médicas de seguimento para pacientes crónicos no seu fogar. Aí vamos a aderir, digamos, diferentes novas tecnolóxicas, como é agora o de Internet das Cousas, ou empregar a nova IPv6 para o entrenamiento de sensores. Despois, pola parte do que é a xestión das patologías, estamos con outro proxecto desenvolvendo unha ferramenta basada en semántica de patologías para a toma de decisións e seguimento dos tratamentos de crónicos. E o que vamos a ver aquí é a adaptación do que son unha interfaz gráfica e as interfaces dos distintos dispositivos pois que operaría calquera persona contra un sistema informático, como podemos facer tamén ese carácter de multimodal, ¿no? Sempre pensando, claro, en xente que ten certas dificultades para interactuar ou o colectivo de persoas que estean, digamos, nesa agenda digital, que sean reunidos a utilización de novas tecnologías. Bueno, pouco que máis que engadir, despois de todo o que xa fomos vendo ao longo da mañá, está claro que a tecnoloxía, por unha banda, abrelle unhas portas, unha grande fiestra ás persoas que presentan diversidade funcional, como estiveron destinando solucións os meus compañeros, non? Pero aí vemos o que son os ambientes asistidos inteligentes, onde mediante sensores podes axudar a persoas que presenten certas dificultades sensoriais ou motrices, a accesibilidade, que é o que estamos tratando logo de toda a xornada, ou a inclusión, a hora de facer, porque já tenemos tecnologías, a súa adaptación, estas persoas con diversidade funcional poden formar parte da sociedade de información. Pero ao mesmo tempo, hai veces que hai barreiras. Perdón, tens algo de auga, que teño boca, sempre que estima. Teño voz, ando con un canal de este verán e... Vale, dicíamos que ven, a veces a propia tecnoloxía que tanto axuda, a veces, cando se deseña, non se ten en conta a estes colectivos, o que provoca que a propia tecnoloxía en sí mesma levanta barreiras. Se ti estás traballando, faz un sistema no que tens que empregar un rato e un teclado para interactuar co sistema, e tens un problema con unha persona, que a persona que ten que utilizarlo presenta problemas motrices, seguramente non se dixa quen de poder facer uso da finalidade para que se creou. Con isto que nos supamos, retos de conseguir unha interacción natural que sexan as máquinas as que se adapten á condición da persona, non que sexamos nosos que continuamente teñamos que estar adaptando os nosos hábitos dependendo de como sexa o sistema, e se nos cambia o sistema temos que cambiar como podemos interactuar con ele. Eso é o que provoca moitas veces o resentamento e que incluso o que é a fenda digital de certos colectivos vai en aumento. Entón, ben, aquí ven o que estamos tratando no proxecto, de facto multimodais, dar alternativas, o mellor, o que é o convencional, o teclado e o rato, para interactuar.
actuar con sistemas, xa sexa voz, xa sexa mediante movimentos, despois veremos máis detalle, e que sexan adaptativas, que podamos ir modificando segundo a condición do usuario que teña que funcionar en prego do sistema, non? Entón, aquí vemos, é necesario proyectar as necesidades dos usuarios para os que se ve o objetivo, e intentar ter o coñecemento das posibilidades que temos agora na tecnoloxía para poder dar estas adaptacións. Vale, como premisa, que a aceptación, a clave para a aceptación do sistema, que vos dicía, que así sea fácil de empregar, non? Se recordamos que era o tempo do MS-2 ou cosas así, a maioría da xente non se chegaba un ordenador, non era fácil de empregar. Parece que canto máis intuitivo se xa un sistema, máis éxito ten. Entón, seguindo iso, bueno, que xa expuse, non? Población afectada por la falta digital, facerlle máis fácil, aproximarlle a tecnoloxía. Disminuir as que son as barreiras cognitivas, facer uso de termos sinxelos, entendibles, naturais, vale? E tamén, entón, esta xente, se tes un sistema, por exemplo, de learning, tes un problema de que están excluídos, tes unha exclusión académica, tes unha exclusión laboral, se son persoas que veñen de traballar nun eido onde nunca utilizaron novas tecnoloxías, vale? E a tercera un pouco, houve unha escasa evolución destas interfaces durante máis de 15 anos ou mellor, ao que foi diseñado nos 80, nos 90, non mudou moito na súa apariencia de cara ao usuario final. A maioría das propostas que vemos para mellorar isto, bueno, quedan 50 puntos positivos que máis temos. Vale, o que vos dicía, últimamente, varias das que detectamos, últimamente, exponencial, como os servizos baseados nas TIC están entrando na sociedade, non? Temos o que se chama xa, a sociedade de información. Exemplos destas cousas, banco online, moitas das soluciones que podemos atopar no mercado, un invidente non podería utilizar a banco online da maioría das compañías que todos coñecemos. Vale, cada vez máis as entradas para concertos e outros eventos fanse a compra por internet. E facendo así unha discriminación se a plataforma de compra non está adaptada. Ou como pode ser o caso dos supermercados. Se ti habilitas unha página para que a xente que problemas mellor de movilidade poida comprar desde as súas casas ou a xente da hospitalidade. Pero despois, esa plataforma de compra é difícil de empregar ou non é accesible ou non é adaptable para poder ser lida por un entorno de pantallas, a solución que te dar a unha persoa con problemas motrices non lle chega. Vale. Que non vou pasar as veces os que os visitais, baseados en pantallas táctiles. Están pensadas para non están pensadas para estes colectivos, onde o mellor non teñen un invidente non vai poder lidar actual con unha pantalla táctil en ningún momento. En cambio, este servizo na sociedade cada vez están máis presentes en detrimento de persoas o mellor que fosen antes os que expendían os billetes ou que fosen que se podían axudar a persoa, non? Como dicían, as ferramentas de learning, o tema do teletraballo, pois tamén é outro problema, se non podes acceder aos programas que dices que pregaban por casa para traballar non son accesibles, non hai solución. Vale, non sei se, cate tempo levo, que non teria tan pouco. Vale, bueno, que vos dixía, dificultades cognitivas, máis acentuado nos 73 idade, vale. E os están afectados na nosa maioría por a funda digital. Entón, vamos a intentar facer que os sistemas sean sinxelos, que a interfaz gráfica se xa con non moitas opcións, non moitos iconos, senón unha cousa reducida e modulada, vale? As persoas con dificultades motrices, o que vos dicía, non poden o mellor interactuar con un ratón. Aquí veremos sistemas alternativos, como despois de mostrar algo que se va. Dificultades de práctica sensorial. As persoas que teñen visión reducida, bueno, pouco máis que cantirme xa estiveron falando os meus compañeros. E tamén o mellor axudar con o fondo sonoro, como indicaba a xente da Balá. No caso dos invidentes, nos concebimos isto como que pode ser adaptar aos sistemas,
aplicación en sí, ¿vale? Para que vayan tomando decisiones mediante el de voz, pueda ir navegando por la interfaz del sistema. Nosotros con tecnología aditiva reducida, pues ven, pregar señas visuales, vale, cosas que ya estuvimos viendo. De todo esto, nace un proyecto Interace, consorcio de Guayas Galicia, por nuestra parte, la gente de Gradia, por la Universidad de Vigo, grupo de tecnologías multimedia, vale. También tenemos una colaboración de un grupo que pertenece al complejo hospitalario de la Universitario de la Coruña. Los objetivos fueron eso, identificar barreras tecnológicas para saber cómo diseñar interfaces que puedan considerarse multimodales. Centrámonos en estas, había que contar al alcance de proyectos, centrámonos en eso. El análisis en la síntesis de voz, en el seguimiento de la cabeza, para hacer movimientos, para controlar el sistema, ¿vale? Y después, como validación de investigación, intentamos integrar un sistema de reutilización que estamos a desenvolver. ¿Qué fue lo primero que nos vimos? Que los usuarios los que podéis dirigir a nuestra solución hay múltiples perfiles, pueden ser gente con diferentes patologías, que presenten diferentes grados o estados de diversidad funcional, gente de tercera edad, afectados por la agenda digital. Entonces, había que personalizar y había que ir adaptando, poder configurar los sistemas según el usuario que fuese, ¿vale? Entonces, bien, pues en el caso de Peña, de como movimientos reducidos o con control de contenido, poder hacerlo por el movimiento de nuestra cabeza, un cargo de tetraplegia. Utilizar el reconocimiento de la fala para mediante comandos de voz ir navegando o pedir que el sistema lance las pruebas médicas que debemos de ir haciendo. Vale. Un apoyo sonoro para gente que tiene problemas de visión. Interfaz de práctica adaptada, ¿sabes? Grandes botones, texto breve y claro, un ayuda contextual siempre presente en caso de demandarlo. Así ven, aunque se pretende eso, utilizar a distancia, lo que llamamos a distancia cognitiva, entre usuario y máquina, ¿vale? Naturalizar, porque en conjunto naturalizar la interfaz, que es esa sinxela, intuitiva. Ben, en conjunto, lo que buscamos es mejorar la calidad de independencia de estas personas, que puedan hacer asistiendo a sus cosas, que es esa, mediante aplicaciones informáticas en que no dependan de otra persona que las ayude, que puedan tener independencia. ¿Vale? Esto es un ejemplo, una versión, vale, esto está en continua mejora, esto fue un ejemplo. Después, si tenemos un segundo, podemos poner una demo de por dónde vamos integrando las cosas. Ven, pero aquí quiero mostrarles los botones grandes, siempre una ayuda presente. El botón este de configuración permite que actives y desactives distintas interfaces multimodales dependiendo del perfil de usuario, no todo el mundo necesitará todo o habrá quien no necesite nada. Vale, entonces, para que sea más adaptable, dependiendo del perfil, activamos o desactivamos. Esto después comentamos más. O que estaba citando anteriormente, sí. ¿Es una plataforma de escritorio o puede estar en un entorno web? Es un entorno web, es aplicación basada en web. Siento que así no depende del sistema operativo lo que está funcionando. ¿Vale? La forma de funcionar normalmente con pantalla completa se está adaptada para eso, para que sea esa máquina que recorre la aplicación. Vale, diría esto. Después, si podemos, casi prefiero intentar mostrarlos en ejecución que eso los pantallazos. Vale, esto es lo que después de así. Vale. Más imágenes, simplemente para que veáis. Un pictograma asociado que pueda dar alguna idea. Vale, siempre un botón de inicio para voltar o comienzo del sistema, que era, bueno, este sería la pantalla inicial. Vale, siempre un menú de inicio o salir si quiere abandonar el sistema. Esto sería una forma de configurar la data, claro, para una persona. Yo, este sistema está pensando para que sea así. Si tú quieres, puedes controlarlo un rato con la cabeza, ¿vale? Entonces, puntero o puntero, do rato, encima lo que sería día más o día menos, sería como serían los botones,
se faría un clic. Tendo un ratón encima durante un segundo, dos segundos, depende de la configuración. Vale, marcas clic a lo que eres, esto bueno, era, forma parte de una consulta donde tienes que indicar adaptado para funcionar, ¿no? Bien, para dejar con el tiempo, remato diciendo eso, que estamos en continuo mejora. Que o diseño sea aberto a modificacións, a que onde estén diferentes colectivos, e segundo eso, podamos ir modificando temas de colores, temas de tamaños, temas de que realmente, ata que non o proba unha persoa que realmente está, forma parte dese colectivo, non pode saber se é útil ou non. E ben, temos un know-how adquirido para aplicar estas tecnologías a calquera outro sistema basado nas tecnologías. E o beneficio último deste proxecto pois é iso, axudar as persoas para que teñan unha maior máximo de integración e independencia. Sí. Como chega unha persoa que necesite isto a conseguirlo? Con quen se ten que poñer en contacto? Como chega a conseguir que un sistema de telemedicina non está en producción, pero con pero que é unha cuestión de que o servicio sanitario non está provendo estas solucións cara aos cidadáns. É un proxecto. Claro, é un proxecto para está a piques de rematar o que integrar os sistemas que foron desenvolvendo os outros compañeros do consorcio. Vale, que por a nosa banda temos un sistema no que ti podes na túa casa medir o teu pulso, medir a presión arterial, fazer un electrocardiograma, e os datos transmitilos era unha, claro que sería un servidor, vale, para todos os diferentes usuarios almacenar os datos. Despois aí, pois, o médico consultaría, faría así un seguimento a distancia. Quedades despois que abramos unha ronda de preguntas, se vos parece, así comenta este tema. Sí, mellor, non?